Amigas da cociña, hoxe a cousa vai de masas e vamos a elaborar un hojaldre, vale? O hojaldre compónse de dúas partes. Unha parte é unha masa que leva unha mezcla de fariña de forza e fariña floxa. En este caso, a partes iguales. Eu que vou ter aquí, bueno, son 600 gramos de cada un deles. En total, 1 kg 200 gramos. Vamos a botar como 1/4 de litro, 3/4 de litro de agua, 750 aproximadamente, sal, mantequilla, 100 gramos, mantequilla empomada, e logo un troquiño que lle queda moi ben, porque nos axuda a subir o noso hojaldre, cando metemos ao forno, é un ácido. En este caso, nos vamos a botar un pouquiño de vinagre. Estos serían os ingredientes para a masa. Logo, unha vez que temos a masa feita, o que vamos a introducir no medio é, a masa que ten un nombre que se chama empaste, o que vamos a introducir no medio é 1 kg de margarina de hojaldre que se coñece en pastelería como pastón, vale? Bueno, agora o que vamos a facer é o que comentamos a masa, vale? Entonces, temos as fariñas xa mesturadas, lle vamos a botar a mantequilla, que habíamos comentado que está empomada, vamos a botar aproximadamente como uns 10 gramos de sal, de acordo? O vinagre, e a agua. Vamos a ver como amaso aquí, non sei se collería un recipiente pequeno, pero bueno, eu creo que o vamos a conseguir, sin ningún problema. Botamos aquí a agüiña, e agora pouco a pouco, o que vamos a facer é ir amasando, vale? E logo rematamos primeiro aquí neste recipiente, e logo rematamos encima da mesa, vale? Vamos traballándoa. Vou a dicir á cámara que se acerque un pouquiño para que vexades vos como vai quedando a masa pouco a pouco. Aí estamos. Esta masa, unha vez elaborada, unha vez feita, aproximadamente tendría que ter como uns 15 grados, vale? E igual que a margarina do hojaldre que temos aí ao lado, cando a introduzcamos no medio. As dúas teñen que ter a mesma temperatura e a mesma textura para cando estiremos os dous ingredientes mesturados sea uniforme. Estámoslo facendo a man, se tedes unha máquina que o poidades facer, nunha amasadora, perfecto tamén, Pero para que vexades que tamén se pode facer a man, e que non fai falta empregar aquí neste caso ninguna maquinaria. Bueno, vamos a seguir amasando hasta que teñamos a masa lista, vale? Bueno, unha vez elaborado a masa, o que conocemos como empaste, de acordo? O que facemos, bueno, vedes que está ben amasadiño, temos ben boleado, redondiña. O que vamos a facer agora, vamos a introducir no medio o kilo de margarina de hojaldre. Entón, o que vamos a facer, o seguinte paso sería facer o que sería unha cruz, non? Cortar sin medo, non hai ningún problema. E vamos a facer 4 orellas. Cámara, acércate un pouquiño, que se vai a ver máis de cerquiña. Aí estamos. Acordarvos da fariñiña, botadelle fariña, senón se nos pega nos amasa a mesa, de acordo? Moi ben. E agora o que vamos a facer é estirar estas orellas. Tiramos. Moi ben. Bueno, unha vez estirado, quitamos o exceso de fariña que ten encima e introducimos no medio o kilo de margarina do hojaldre. Acordamos, os había comentado que ten que ter a mesma textura que a masa, vale? Entonces, o que vamos a facer agora é arroupala. Si rompe, cando estemos facendo esta operación, non pasa nada, non importa, vale? Non vos preocupar, non é que me rompeu tal, nada, non pasa nada.
porque vai a quedar ben cuberta unha masa coa outra, Agora, esta ven por encima. Fijaros, unha monta por encima de outra. E agora esta por encima. Está super chiclosa. Moi ben. Ves, xa queda ahora coberta, ainda que tiña. E agora a última capa, en vez de poñerla por encima, ya vamos a poñer por abaixo. Damos ya volta a masa. E agora esta, ya poñemos por aquí. Pechamos ben, que este ben pechadiña, esa sempre. Pechamos ben, que non teña nada de mantequilla. E aí temos, isto xa temos preparado para estirar, vale? E aquí xa temos mezclado o que sería o empaste, que é a masa, e o pastón, que sería a margarina, en este caso, de hojaldre. Nos vale tamén unha manteca, nos vale unha margarina normal ou incluso hasta mantequilla, de acordo? Esta que estamos utilizando nós, xa que utilizan nas pastelerías, ben tratada, pero calquera nos sirve, vale? Ben, entonces, agora o que vamos a facer é proceder a estirar. O hojaldre leva unhas voltas. Leva, en este caso, pode levar 6 voltas, pode levar 5 sencillas, e o que vou a facer é 3 voltas sencillas e unha doble, vale? Eu, a medida que vai estirando, vos vou a dicir como ten que quedar a masa e como se dan as voltas. Bueno, vamos a proceder a estiralo. Mira, que ben se estira, é uniforme, a mantequilla acompaña ben a masa, a margarina neste caso. Agora damos ya volta para mirar como está polo outro lado. Aí estamos. E botámoslle, acordavos, fariña. A masa é rectangular, non é redonda, non é triangular, nem moito menos. O sea que temos que intentar a hora de estirar que nos quede o máximo posible a rectangular. Como é moi larga e me vai salir sobre a mesa, vou a poñer de lado, vale? E agora un pouquiño o ancho. Aí temos. Bueno, vamos a proceder, acordarvos, 3 sencillas e unha doble. Entonces, agora vamos a dar a primeira sencilla. Entonces é, fijaros ben, vale? Hasta a mitad, vale? E aí temos. E así como está, procedemos a estirar outra vez. E xa temos unha volta sencilla. O sea, que vamos a dar 3 voltas, vale? Bueno, xa lle demos as 3 voltas sencillas e agora vamos a proceder a darlle a última volta doble, de acordo? Mira, outra cousa que non vos comentín, así que é moi importante cando elaboramos o hojaldre, cando hai un exceso de temperatura ou a masa nos queda demasiado dura ou correosa, o que se sole facer entre volta e volta é marcar as voltas que lle demos e meter ou ben na nevera, ou na cámara, ou no congelador, vale? Aproximadamente como media hora. Iso tamén é moi importante, vale? Imaginarvos, fai moito calor, estamos salindo a mantequilla, a margarina, no seu caso, ou está moi dura, correosa, non sodes capaces de traballada ben. Co frío o que facemos é que a masa se volva un pouquiño dócil, vale? Para poder traballar moito mellor.
Eu aquí xa lle din as 3 voltas sencilliñas, e agora me falta darlle a última volta doble. E unha vez que está feito o hojaldre, non podemos empregar xa no momento. Por que? Porque, bueno, ten unha cantidad de margarina que se non absorbe, se non pasa un tempo, o que vas a facer é que cando metamos ao forno, se derrita toda esa mantequilla e non nos suba ben o hojaldre. Entonces necesitamos un tempo de reposo, que pasen 2, 3 horas, ou incluso un día para outro. Queda moito mellor. Vou estirar así ao largo. Sempre é conveniente mirar polo outro lado tamén, non nos fiar, por se nos sale a mantequilla, se está moi blanda. Está perfecta. Queda unha masa super finiña. Tiramos un pouquinho máis e xa temos feito o noso hojaldre. Moi ben. Bueno, e agora vamos a dar a última volta, como vos comentaba, doble. Bueno, entón, a doble sería a seguinte: mitad e mitad, máis ou menos aproximadamente, de acordo? E agora, unha encima de outra. Acordamos de quitar o exceso de fariña, e agora unha encima de outra. E aquí temos o hojaldre xa elaborado. Agora vou estirar un pouquinho para cortar e poder guardar. Ya que ben terminada está. Con este hojaldre salen unhas palmeras, utilízase para dulce, para salgado, peixes, carnes, para aperitivos, para facer tartaletas, bouleváns, as típicas palmeras, moi ricas tamén. Agora vou estirar un pouquinho para cortar e guardar. Un poquillo de fariña, e agora disto para cortar, e agora vamos a cortar. Vamos a cortar xa, e aproximadamente, bueno, según para que queiramos elaborar, non? Se queremos facer unha empanada, se queremos, fijaros que é importante as láminas que contén, como a recende, a verdad que é unha maravilla do hojaldre. Estas peciñas agora vamos a envolver en plástico, en film transparente, e as vamos a congelar. Cada vez que queiramos elaborar algo, quitamos a peza, deixamos descongelar, ou ben na nevera a temperatura ambiente, e xa temos unha masa preparada para facer calquera elaboración que teñamos pensado para ese día. Vale? E nada, con isto damos terminado a nosa elaboración do hojaldre, vale? Que vamos a envolver en plástico en film, como comentamos, e que vamos a congelar. Bon proveito, espero que vos sea sencillo, porque parece moi complicado, pero facer unha masa, amasar ben, e logo, por vistes como lle introducín a margarina do hojaldre no medio, que non é moi complicado, que é sencilliño, e despois as voltas, non? En este caso demoslle 3 sencillas, hasta a mitad, e logo a outra encima, e logo a doble, que é mitad, mitad, e logo superposta unha encima de outra. Estirar e cortar. Si vemos que está moi blanda, que se sale a mantequilla, ou que está moi dura e non somos capaces de traballar, marcamos co dediño a volta que lle demos e metémola, envolvémola nun plástico e metemos no congelador ou na nevera ou na cámara a que refríe para que poidamos manipulala e traballala moito mellor. E nada, con isto xa damos rematado este vídeo.